A Irmandade da Sanidade Galega lembrou a memoria do boticario don Domingo Fernández del Riego, unha personalidade relevante do galeguismo apenas coñecida polo gran público. Domingo Fernández del Riego tivo farmacia aberta na Rúa do Príncipe en Vigo, a popular Farmacia del Riego, onde na súa rebotica exerceu o seu magisterio galeguizador. Fundador da editorial SEP, dinamizador da galeguización na liturxia, activo militante do galeguismo cultural da posguerra, foron algunhas das exitosas actividades deste gran profesional da sanidade. Antón Sánchez, gaiteiro comprometido, quiso participar na homenaxe interpretando música da terra. A homenaxe tivo dúas partes ben diferenciadas. Unha diante da botica que el resentara, onde se descubriu unha placa conmemorativa na que participaron o señor alcalde da cidade, don Abel Caballero, dona Ana Fernández del Riego, irmá do homenaxeado, o fiscal superior de Galicia, don Carlos Varela García, o secretario da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, don Xosé González Martínez, e moito público que quiso estar nesa merecida homenaxe. Posteriormente, no Salón de Actos do Círculo Mercantil, tivo lugar unha mesa redonda para rememorar a biografía de don Domingo Fernández del Riego. O doutor Carlos Seirea, membro da ISAGA, fixo un percorrido polos obxectivos que a curto prazo está levando a cabo a Irmandade da Sanidade Galega. A Irmandade Sanitaria Galega naceu hai 2 anos da man da Irmandade de Funcionarios pola Normalización Lingüística, que sempre camiña ao noso lado, guiándonos nestes primeiros anos, e esperemos que durante moitos máis. E somos un grupo de profesionais da sanidade, de todos os campos da sanidade. Dentro de nós hai médicos, hai veterinarios, farmacéuticos, celadores, enfermeras. E xuntámonos neste ámbito porque pensamos que justamente na sanidade, donde hai un contacto continuo, directo, íntimo, moi personal, en todas as súas facetas, coa xente deste pobo, vemos que se fai moi necesario que este contacto, esta comunicación, sea amplia. E entendemos que para que sea amplia ten que ser fundamentalmente en galego. Ese idioma que nos permite non só comunicar situacións, sino que nos permite tamén transmitir e ao mesmo tempo entender doenzas, sentimentos e situacións moi íntimas de cada persoa. Por eso, nos lanzamos a crear esta asociación co obxectivo este que acabo de decir e a través de unha serie de accións que permitan poñer o galego dentro da sanidade no lugar que lle corresponde. Para iso estamos facendo esta serie de homenaxes a xente sobranceira que nos ten demostrado que é o que temos que facer, porque non hai nada que inventar, e ao mesmo tempo tamén imos facendo outras actividades de difusión e promoción do noso idioma. Decía Pablo Amonde no primeiro dos nosos actos que éramos unha asociación anómala, porque era difícil de entender que nos tuvésemos que xuntar para defender o noso idioma. Está claro que este perfil que lle poñía Pablo nos primeiros días que empezamos a andar ten a súa parte de verdade, pero eu creo que tamén ten moito de verdade a normalidade, ou sea, a non anomalía que ten a nosa existencia, e vese sobre todo nestes actos porque con eles pretendemos dar normalidade a algo que se fai en todos os sitios e que nós temos que facer e seguir facendo, que non é outra cousa que reconocer aquelas persoas que tanto teñen feito e que tanto nos teñen guiado a outros para que non nos perdamos neste mundo cada vez máis despistoso. E me invento unha palabra para ir rematando. Ana Fernández del Riego tomou a palabra recordando o seu irmá e agradecendo as homenaxes recibidas. Autoridades, persoeiros que fixeron posible co seu esforzo e as súas finanzas que este acontecimento se levase a cabo. Representantes de Cofano e de Isaga, amigos e amigas. Hoxe é un día memorable, un día para a lembranza. Considérome privilexiada de poder estar presente neste acto de honra ao meu irmán Domingo.
E tamén agradecida porque me brindades esta oportunidade de representar a miña familia, moitos membros dela aquí presentes. Estimo que esta non é só unha homenaxe a Domingo, é tamén por extensión unha homenaxe a todos aqueles amigos entrañables que, afastados e agochados na súa botica, aquel grupo selecto de xente que compartía as mesmas inquedanzas, os mesmos ideais galeguistas, traballando para que o galego penetrase en todos os ambientes da nosa sociedade, de incluílo como lingua da Igrexa e o dereito de que todos poidésemos falar con Deus na lingua nai, na lingua coa que nos comunicamos, nos amamos, sentimos e falamos cos nosos achegados. Nun tempo en que calquera outro idioma, incluído o latín ou, mellor dito, especialmente o latín, era considerado bo para comunicarse con Deus, agás o galego, porque daquela era delito falalo en alta voz. A xente nova hoxe non o pode crer. Este grupo teimosamente, contra vento e marea, fixeron posible o que o ofuscamento dun sector político facía imposible. Esta placa conmemorará para todos os que non nos esquecemos de aqueles tempos difíciles o que comenzou a ser a Pascua e a resurrección da nosa lingua na Igrexa, así como aos persoeiros que o fixeron posible. Algúns xa idos, o Pai Seixas, Xaime Illa e os que aínda andan entre nós, Pepe González, Kiko Domínguez, Manolo Meixide e seus irmáns, Carlos Alonso, a todos aqueles que formaban parte do grupo na clandestinidade. A Igrexa, sin dúbida, dignificou o galego ao introducilo nos seus ritos e o galego na liturxia fixo a comunicación con Deus máis enxebre, máis humana, máis do pobo, máis nosa, máis cos pés na terra. Deus deixaba de ser para os galego-falantes un Deus etéreo, un Deus cacique, e empezou a ser un Deus máis achegado ao home, un pai a quen se lle pode falar de tú a tú. Domingo, arroupado polos amigos, dedicou os seus intereses e mal o seu tempo a un labor desinteresado e xeneroso, a propaganda do galego no seu ámbito. Traballou arreo para levar a súa fe ao galeguismo e o galeguismo á súa fe. Esta flaca será o sinal que faga perdurar o seu nome esculpido no tempo. Será o carnet de identidade público da súa cidadanía viguesa. Con esta placa, Domingo entra pública e definitivamente no censo da historia de Vigo, dos vigueses de acollida que honraron a cidade e a quen a cidade honra hoxe. A todos os que fixestedes posible este evento, a todos os que honrades a Domingo aquí e agora coa vosa presencia, a todos vos, moitas gracias. Fernando Casal, boticario e recoñecido gaiteiro do Grupo Milladoiro, deu lectura a unha breve intervención de Manuel Muradas, presidente de Cofano, previa a súa intervención que se centrou na enumeración de boticarios sobranceiros en Galicia. De xusto recoñecemento ler unhas verbas en nombre do presidente do Cofano referidas a Domingo. Estas son as letras que ele me deixou. Son moitas as cualidades de Domingo que ten trascendido máis alá da nosa vida e que sirven de exemplo para nós e para xeneracións vindeiras. Tendes que comprender que esta letra eu non escribín e hai xente, incluso que chegan a altos cargos, que din que non entenden a súa letra, tenderedes que eu a veces me tiña que parar un pouco. Oxe tocáballe a Manolo Muradas como presidente de Cofano un pouco exaltar a faceta profesional do galego bo e xeneroso que foi o boticario de Pro. Exemplo para os compañeiros, exemplo para todos os farmacéuticos. Fundou a cooperativa e foi presidente do colexio. Nun tempo tamén no que as dificultades eran moitas, facendo algo de tipo empresarial moi importante para os farmacéuticos e para o país. Pouco máis teño que decir, tan só agradecer que fose invitado Cofano a este acto e a lembrar e recordar ao compañeiro e amigo da talla de Domingo Fernández del Riego,
Esas son as verbas do presidente do Cofano, e agora penso que vou estar máis solto nas miñas. Pero que decir que un pouco a min gustaríame saltar a importancia de moitas reboticas neste país para a cultura galega. Como non imos recordar, xa para empezar, nós sendo da Irmandade da Sanidade Galega, a nai das Irmandades, as Irmandades da Fala, o xérmolo do galeguismo e do nacionalismo, creada por un boticario de Viveiro, Antón Vilar Ponte, aínda que certamente exerceu despois máis de xornalista que de boticario, pero estou seguro que na rebotica na que traballou, na botica de Foz, na que traballou na rebotica, xa el tiña no ano 1916 ese gran proxecto que foi pois crear as Irmandades da Fala e a nosa terra. Isto decía antes que me interesaba máis a actividade que se desenvolvía nas reboticas, os reboticarios, como non, xa falaba de Perfecto Feijóo, onde había xente, tertulianos, como Unamuno, Pablo Iglesias, Emilia Pardo Bazán, Castelao, músicos como Sarasate, Albéniz, escultores como Asorei. Unha rebotica na que, curiosamente, habendo toda esta xente, o personaxe que máis destacou foi un loro. É curioso que en Pontevedra sea máis recordado o loro Rabachol, a veces que é Perfecto Feijóo. Pero eses son, claro, fixo os seus méritos o loro. O loro é unha persoa que semellaba ser moi intelixente. Cando entraba xente moi ben vestida na farmacia, dicía don perfecto, gente. Cando entraba xente vestida así, de maneira máis humilde, máis, bueno, que non podía máis, dicía don perfecto, parroquia. Entón, pois, era un home que un loro que sabía distinguir, un loro moi intelixente, non? Obviamente, Perfecto Feijóo non foi famoso por ter un loro na botica. Foi o primeiro disco que se fixo en Galicia, de música, de todo tipo de música, e o primeiro da música galega fixose no ano 1904, por un estudio de grabación móvil que veu desde París para gravarlle o coro Aires da Terra, que foi fundamental para o vivir da música tradicional galega. Decía Antón Vilar Ponte, vale máis un coro como estes en Galicia, fai máis polo galego un coro como estes en Galicia que un diputado en Madrid, sendo el diputado en Madrid, non? E moitos, tempo despois, seguimos pensando o mismo, que a veces facemos máis polo país. Xente que, como Domingo, como Perfecto Feijóo e como outra xente que vou a ler a continuación, que a veces algúns políticos que realmente parece que non, polo menos 40 anos despois da democracia, Galicia non se pode decir que a lingua, a cultura, mellorou moitísimo respecto, claro, desde o medievo agora a diferencia é abismal, pero do que se esperaba ao que estamos parece que non foi tan ben a cousa. Outra rebotica famosa era un pouco para ver a importancia que tuveron as reboticas na cultura deste país. Foi a de Antonio Figueroa Mosteiro. Na súa rebotica de Lugo, pois Luís Pimentel, Méndez Ferrín, Ángel Fole, era xente habitual. Pero ali realmente o que había que destacar foi que se fixo a primeira exposición do gran pintor Tino Grandío. Fíxose na rebotica de Antonio Figueroa Mosteiro en Lugo. Despois, aquí estou seguro, porque é unha figura que me gustaría lembrar, antes de entrar de pleno na figura que hoxe temos que recordar, non? Pero gustaríame lembrar unha rebotica que seguro que se falou moito de cine aquí en Vigo, nunha rebotica, porque había pero realmente a morte non tuvo piedade dunha persoa que en pleno esplendor creativo, e con só 50 anos, levouse a un reboticario de cine que era Chano Piñeiro. E agora vamos ao homenaxeado, a Domingo Fernández del Riego, porque en todas esas boticas hubo tertulias de todo tipo, facíanse tertulias de todo tipo e facíase moita política. Afortunadamente síguese facendo moita política, que vou facer política nas reboticas. E naqueles tempos, afortunadamente, non se atrevían a entrar nas reboticas a disolver a cantidade de soños que ali se estaban creando, uns realizables, outros non, pero a cantidade de soños que se estaban realizando pensando no país. En esa rebotica, unha rebotica dese tipo, digamos, era tamén a de Domingo Fernández del Riego,
donde había xente como xa a súa irmán nomeou Alfonso Zulueta, Xaime Illa, e se produxe un fito histórico. Un fito histórico, eu digo, un fito histórico, digo eu que son agnóstico e defendo o Estado confesional, pero non deixa de ser un fito histórico que para a normalización da lingua en todos os ámbitos da sociedade é fundamental que tamén se conseguira para, digamos, para facer a liturxia eclesiástica en galego. É tan fundamental que sendo xente da sanidade, decía un médico de Catoira, moi maior, o cal era un home moi interesante falar con el, e el gustaba vir moito pola miña rebotica, e contábame el, Nando, eran os primeiros tempos, isto da sanidade non vais a pensar, porque a xente cree tanto, que eu curos, e como non teñen diñeiro, non lle cobro, pero despois vanlle levar a limosna aos milagros da mil, as virxen dos milagros de a mil, non? Entonces, un pouco para que se vexa a importancia claro, da religión na sociedade galega. Hai xente que, bueno, xente que parece que eso que tal, pero realmente eu teño que recoñecer que é un fito importantísimo que a Biblia en galego fora gracias ao traballo, poñendo incluso recursos materiales, non só impulsando desde a maneira anímica, sino recursos materiales a un home como Domingo Fernández del Riego, que chegaron a, supoño que a persoa que coñece máis eso que a min, non lle quero pisar, pero tamén, como por si las moscas, gustaríame, bueno, editoriales como a SEP, Sociedade de Estudios, publicacións e traballos, pois fixeron que moitos pais compráramos un libro de 400 nomes en galego que seguro que se proxectou aí nesa rebotica, escrito polo pai Seixas, e moitos pois empezamos a recuperar os nomes para poñerlle aos nosos fillos. Somos moitos os que lemos ese libro e iso é unha produción que sale da rebotica donde hoxe estuvemos poñendo a praca. O seu compromiso coa cultura fundamental por este tipo, polo que acabo de decir. E tamén é algo que a mí me gustaría remarcar, que é o seu compromiso político, social. Naqueles tempos, pois estar soñando cunha Galicia, e máis dicían cando se funda o partido que con outros compañeiros crean que é o Partido Galego Socialdemócrata, un partido de corte nacionalista, un partido que quería un pouco o que seguimos querendo os nacionalistas e os galeguistas hoxe en día, non? Que haxa unha forza política que vexa a realidade do país. Non fai o Partido Galego Socialdemócrata, como moi ben lendo sobre el, sin ninguna intención de medre político, simplemente polo compromiso polo país. E o Partido Galego Socialdemócrata, un partido, por certo, que se seguir existindo, e non tuvo moi mal resultado nas primeiras eleccións, posiblemente eu sería un dos afiliados a ese partido. Pois, fundamental para o país, o resultado parece que non foi para eles, que non foi bo, e refundouse no Partido Galeguista. Para rematar, pois, tamén, quero dicir, obviamente, na súa farmacia tamén se cantou. Había un gaiteiro fantástico que estuvo tocando xeí, falábase que tamén a zanfona, pero tamén se fundou un coro, Ondas do Mar de Vigo. O sea que traballou casi todos os paus da cultura, non? Decir, para rematar, que nunha viaxe a California con Milladoiro, concretamente en Pasadena, visitamos un museo no que se expoñían fotos do noso planeta, fotos que a NASA realizara desde o espacio. Así aparecen zonas moi iluminadas, como Xapón, as costas, sobre todo, de Estados Unidos, unha parte importante de Europa, outras menos iluminadas, e outras que é como se estuveran cubertas por un manto negro. Galicia aparece cunha luz moi tenue, pero aínda se percibe. O demais era un manto negro. Se veña a ser unha boa metáfora para os tempos vindeiros.
Para que Galicia non quede debaixo dese manto negro, é preciso que brile con luz propia. E isto só é posible se hai galegos e galegas dispostas a comprometerse con este país como fixo no seu día Domingo Fernández del Riego. Conmigo contar. Moitas gracias. Don Francisco Domínguez, director da Fundación Penzol, centrou a súa intervención sobre o compromiso político e a inculturización da Igrexa galega. Dende os anos mozo, en Santiago de Compostela, militou en plena república nas mocedades galeguistas, das que o seu irmán Paco era secretario xeral. Teño oído contar que visitaba con frecuencia a editorial Nós de Ángel Casal, o editor dos libros en galego nos tempos da República. Alí, na Rúa das Hortas de Santiago, domingo, un mozo de 17 ou 18 anos alimentaba o seu galeguismo e a súa militancia nas mocedades galeguistas coa palabra saída daquel galeguista que chegou a ser alcalde de Santiago e que apareceu asesinado nunha cuneta no ano 1936. Logo da Guerra Civil, en anos de ferrollos e de ausencia de liberdades, xa establecido en Vigo, aínda que non se adscribe a unha forza política concreta, non por eso Domingo deixa de apoiar iniciativas encamiñadas a concienciar a loita polas liberdades, pola democracia e pola defensa dos valores e da cultura galega. É accionista de Galaxia. Cando nace a Asociación Cultural de Vigo, presta o seu apoio económico e persoal a esta iniciativa. Recordo tamén nunha viaxe a Bilbao no ano 1966, onde eu daquela traballaba e estudaba, con Ramón Piñeiro e con Xaime Isla para establecer contactos co Partido Nacionalista Vasco. A súa rebotica, acolledora de tantas xentes e de tantas iniciativas, tamén era lugar de xuntanzas políticas. Juan Ajuria Guerra, do PNV, ou Mosén Totosaus, pasaron por alí nos tempos da clandestinidade. Nos anos próximos ao remate da ditadura franquista, no tempo de transición á democracia, Domingo tamén se compromete. Quizáis non coa intensidade que quixera, porque a enfermedade da súa muller, Cristina, o tiña moi atado e moi afectado. E así foi un dos fundadores, como xa se dixo antes, do Partido Galego Socialdemócrata, no ano 1974, aínda no franquismo, na clandestinidade, por tanto. O enxeñeiro Correa e os coengos de Braga, irmáns Baz, clientes da súa farmacia, serven de enlace para establecer contacto co Partido Socialdemócrata portugués, xa no inicio da Revolución dos Cravos. A pesares das duras circunstancias persoais nas que se encontraba naquelas datas, foi candidato nas primeiras eleccións xerais de 1977 pola provincia de Pontevedra, último acto político público da súa vida. Cando faleceu, no ano 1972, moi novo, 62 anos, todos sentimos un baldeiro terrible. Domingo facía moita falta e de repente encontrámonos en el. A bandeira galega cubriu con agarimo o seu cadaleito como recoñecimento do seu amor a Galicia. Podería decir moitas cousas máis, pero sei que non podo estenderme, claro, o tempo é limitado. Vou falar do labor a prol da liturxia en galego. O seu compromiso cristián venlle tamén desde mozo, tomando parte na Acción Católica en Santiago. Domingo non era un rezador, pero sí unha persoa que facía o ben e tiña sempre unha man tendida para os que necesitaban algún tipo de axuda económica ou de outro tipo. A confluencia de cristianismo e galeguismo foi determinante no seu labor a prol da liturxia en galego. Cando polos ventos do Vaticano II
os bispos galegos adoptan o castelán como lingua vernácula de Galicia, Domingo sente unha santa rebelión que o implica nunha loita activa para conseguir a aprobación do galego como lingua oficial na liturxia da Igrexa galega. Foi a súa unha loita contra a marxinación da propia lingua. Un destacado coengo galego da Catedral de Santiago, que logo foi bispo, chegou a dicir que falarlle a Deus en galego era igual que facelo en alpargatas. De novo, a rebotica sirve para acoller aos comprometidos con esta causa. O padre Seixas, de entrañable memoria, viñera no ano 1965 da súa misión na República Dominicana. Unhas febres non lle permitiron seguir alí. Por sorte para nós, asumiu Galicia como país de misión para levar a termo a oficialización e normalización do galego na nosa Igrexa. Na boteca de Domingo, Seixas plantou a súa tenda, apoiado por Domingo e por Xaime Isla. Alí planeáronse as reunións e visitas para facer chegar a Roma as argumentacións que botaron abaixo aquela decisión espúrea de que a nosa lingua vernácula non era o galego. Domingo conseguiu unha entrevista con Monseñor Tarancón. Daquela era arcebispo de Oviedo e encargado de liturxia na Conferencia Episcopal Española. Coñecía a Tarancón de cando estuvera en Acción Católica, pois Tarancón pasou a Guerra Civil en Galicia. Aquela xuntanza de Oviedo foi decisiva para as xestións en Roma. Desde a rebotica conseguiuse a reincorporación de ese coro que xa existía, non é que se fundara ali, o coro Ondas do Mar de Vigo, a liturxia das misas en galego. O fillo do mestre Rúa, que era o director do coro, era oficial do Colexio Farmacéutico e por medio del fixéronse as xestións para que este coro cantase as misas en galego nas igrexas das Trinitarias e dos apóstolos dos xesuítas. Alí, na farmacia, tamén se creou a sección de liturxia da Comunidade de Vida Cristián que Seixas puxo baixo a protección de Nosa Señora da Guía e de Santiago Apóstolo. Dela foi presidente Domingo. A comunidade atendía os gastos que se orixinaban co mantemento do coro e o coro podía facer desplazamentos por Galicia inteira axudando á implantación das misas en galego. Seixas deixou dito: a Igrexa galega naceu e medrou en boa parte nunha farmacia, na de Domingo Fernández del Riego na Rúa do Príncipe. Alí Domingo, sin barullo, no anonimato, reunía uns cuantos amigos volcados nesta idea e dali saía o apoio para todo o que en Vigo se facía. Domingo foi probablemente o home que máis se sacrificou, incluso económicamente. No ano 1966 constitúyese a editorial de pensamento cristián SEP, deseñada por Xaime Isla. E Domingo figura entre os fundadores e conselleiros. Cando SEP entra nunha etapa de horas baixas, Domingo, co seu espírito de servizo, faise cargo da presidencia de maneira transitoria para encarreirala. Participa na decisión de abordar a tradución da Biblia ao galego desde as linguas orixinais, que non pudo ver feita realidade porque sairía do prelo en 1989, cando el xa tiña falecido. Moito lle debe a liturxia en galego a Domingo del Riego. Cantos tivemos a fortuna de coñecer a Domingo, recibimos del un exemplo de humanidade e bo facer, de saber acoller e animar, de estar pronto a apoiar e botar unha man que sempre permanecerá na nosa memoria. Que bo sería que o seu exemplo servise
como modelo nestes tempos revoltos e necesitados da recuperación de auténticos valores. A interpretación do himno galego por parte de Nando Casal puso fin á homenaxe deste insigne galeguista.